Os nacionalistas reclaman a xunta claridade sobre as medidas a tomar logo da compra da empresa australiana Rafaela Resous da mina de Sanfins. Tamén demandan garantir o bo estado ambiental da zona e da ría de Murosnoia. O BNG denuncia unha vez máis a situación política na que se encontra a mina de Sanfins. Recentemente foi adquirida pola empresa australiana Rafaela Resous e tras este movimento, a Xunta sinalou que para poder retomar a actividade é preciso realizar un estudo de impacto ambiental. Cousa que todo agora negaban e para iso presentamos varias iniciativas agora no Parlamento para que a Xunta nos explique cal foi o cambio de criterio que tivo para agora para dicir que fai falta o cambio ambiental cando o BNG leva xa eh, máis de 4 anos denunciando que non había ese estudo e que facía falta e non o negaban e por iso vamos a pedir explicacións ao Parlamento Galego e máis ao Concello de Lousame, mañano pleno, para que nos explique a alcaldesa cal é a situación que cambiou e que mudou para que agora sí digan que se necesita este estudo, que nos le vamos demandando tanto tempo, e que sin este estudo non se pode facer ninguna das actuacións que teñen pendente, ni tampouco baileirado da agua, e que nos digan dunhas vez por todas e nos recoñezan que os informes de Aguas de Galiza son negativos e son perxudiciais para a marisqueda da nosa zona. A deputada nacionalista no Parlamento, Rosana Pérez, afirma que a Xunta non está a ser transparente no que respecta a mina cos cidadáns da Ría de Muros Noia nin con grupos parlamentarios. Pérez sinala que en decembro no Parlamento o consellero de Economía Francisco Conde desbotou a opción de realizar un estudo de impacto ambiental, idea que si sí considerou hai dúas semanas tras unha reunión cos alcalde dos concellos da Ría de Muros Noia atopámonos con que en esa reunión e según a nota de prensa da propia Xunta de Galiza, o conselleiro que había poucos días que non nos reconocera no Parlamento que efectivamente era necesario ese estudo de impacto ambiental, recoñece, eh, insisto, na propia nota da Xunta de Galiza, recoñece que si sí é necesario e recoñece o diante dos alcaldes da comarca. Claro, nós sempre dixemos, que non hai transparencia e agora engadimos incluso unha cuestión máis e é que ou ben no debate parlamentar ou ben na reunión cos alcaldes, o conselleiro en algún dos dous momentos non dixo a verdade. Non? Por decirlo de outro xeito, en algún dos dous momentos estaba mentindo. Se si había 15 días que estábamos no debate e non admiteu que o estudo de impacto ambiental era necesario, tal e como recoñecen os informes técnicos da propia Xunta de Galiza, por que o admite 15 días despois nunha reunión cos alcaldes? O BNG presentou iniciativas no Parlamento Galego para que se aclare o cambio de criterio e se finalmente se levará a cabo o estudo de impacto ambiental. Pérez tamén apunta que van a estar vixiantes co cambio de titularidade da mina de Sanfins. Pedimos tamén que a parte do tema do estudio ambiental que ahora a xunta recoñece que non se pode deixar pasar de largo e a quen tenha eh, esa empresa ao titular ao novo titular desa empresa que eh, se poñan todas as garantías e todas as garantías referímonos a garantías legais e garantías económicas o que non estamos dispostos a pasar é, o sea, non estamos dispostos a consentir é que haxa un comprador, haxa un novo titular e que actúe da mesma maneira que actuou Xacir Os nacionalistas reclaman que a xunta se poña en serio con todo relacionado coa mina e que xixa a nova empresa os avais que garantan a seguridade medioambiental da explotación.